Hoxe estamos no San Cidre, aquí en Boqueixón, unha festa que fixo ano pasado 50 anos. E o próximo reto, que declaren festa de interese turístico galego, con carrozas como esta. Eu creo que teñen feito. Este é o segundo ano que fago o San Cidre, pero bueno, isto va unha folión de carro de Chantada, que é en agosto, levan 2 anos sin dar malla de doade en Lalín, si é o hobby que teño, con iles. A ver, aquí no San Cidre, que pasa? Traballanse furanchos andantes ou como é? Claro que se traballan furanchos andantes, pero furanchos moi diferentes, porque ofrecemos calidad. Vale. Uns callos que eso non se comen como eles. Sí. Queres catar? Home, claro. Aí está, aí está. Cuidado cos callos. Vai así de chupito, non esto? Vai bastante ben, Digo que te fai fame, ó. A ver, xefe. Compañeiro, a que se liou, Que se liou. Isto lévase preparando moito tempo aquí os veciños e as veciñas de Ural, que fan unha festa espectacular e que, ollo, vai conseguir o galardón de festa de interese turístico galego, Iván. Como para non? Como para non. Tú mira estes furanchos andantes que fan aquí, isto é unha maravilla. As carrozas estas son espectaculares. O traballiño, o esforzo, a dedicación que lle poñen os veciños para que cada ano as carrozas sexan mellores e que cada ano haya máis xente aquí no San Cidre, que isto é unha maravilla. Esta naceu a fai 51 anos, esta é a 51 edición, casi nada. A tradición, o traballo que hai detrás de todo isto. Ano tras ano. Ano tras ano, construindo carrozas como esta. Carrozas como esta. Este é unha forxa. Este ano, bueno, a temática é a forxa. Cada ano vamos ir cambiando a temática. Nos chegamos para bailar e logo tenemos que ir aos furanchos, a beber un pouco por aí, a ver as festas por aí. Parrilla tamén hai, non? Tamén hai parrilla. Estamos preparando os pinchos da nosa carroza, que é a panceta, con un cachiño de pan. Vos invitan algo aí. Hombre, esperemos, non? Esperemos que nos den uns pinchiños ou algo por aquí, despois por aquí bailando unha hora. Non damos feito, a verdad que sí. Un pincho é o viño que solía sobrar da colleita da casa. Modo furancho. Modo furancho ou andante. Home, hai pisos máis pequenos que hai esta carroza nosa, A súa cociña de ferro, as súas paellas aquí. A min que é madera xa. A cantidad de xentiña que hai, xe biches, desbordou. Tu vestes que improvisar máis paella. Menos mal que somos precavidos e sempre traemos un pouquiño unha bombona máis, hornillos, e aquí, a dalle duro. Que se recoñeza, falta nada, un pasiño máis para ser festa de interés turístico de Galicia. Moi contentos ca afluencia e esperamos seguir outros 50 anos máis. Espero que a xente que nos está vendo desde as casas, se non poido vir este ano, que veña o ano que ven. Imos para a cantina. Apaga, compañero. Vamos, veña.